Xornada de concentracións en varios puntos do Barbanza convocadas pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública. Unhas protestas que tiveron lugar en varios centros de saúde da comarca. A principal foi desta volta en Rianxo, que conta con tan só 4 médicos, a metade dos que ten asignado. Que tal, saúdos? De contado, seguimos falando da situación da sanidade na nosa contorna. Antes imos cos titulares. O Concello de Rianxo segue a dar pasos de cara á promoción da súa praza de abastos. Acaban de sacar un novo prazo de licitación para a concesión dun dos 7 postos aínda vacantes no mercado municipal. Segundo explica o alcalde, o obxectivo non é outro que a dinamización deste espazo comercial que consideran vital pro desenvolvemento da vila. A comunidade educativa do Colexio As Covas en Meaño está farta do lamentable estado no que se atopan os baños. Piden de novo a Educación que tome medidas e reforme os aseos canto antes, unha petición que veñen arrastrando dende hai anos. Non descartan seguir facendo presión para que se atenda a súa petición, recorrendo a todas as vías precisas. A Mancomunidade do Salnés organizou esta mañá o seu cuarto encontro empresarial no marco do seu programa integrado de emprego. No encontro participou o empresariado da comarca coa presenza de diferentes sectores. Unha cita que serve para que o organismo comarcal e a empresa privada da zona camiñen da man a prol do fomento da empregabilidade con persoal cualificado. Se están buscando coche, esta fin de semana teñen que ir a Ribeira. 14 marcas de automoción presentan as súas novidades na quinta feira do automóvil híbrido e eléctrico que acolle a cidade. O salón abría as súas portas esta mañá coa presenza de numerosas autoridades que destacaron a importancia desta feira única en toda a comarca. Unha feira que vai permanecer aberta ata domingo. Con todo isto e moito máis arrancamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Nova xornada de concentracións en varios puntos da comarca do Barbanza convocadas pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública. Unhas protestas que tiveron lugar en varios centros de saúde da Bisbarra. A principal desta volta foi en Rianxo, que conta con tan só 4 médicos, que son a metade dos que ten asignado. Esta situación supón unha saturación non só na atención programada, senón que repercute tamén negativamente no servizo de urxencias e no hospital de referencia en Santiago, o que acaban sendo derivados moitos pacientes. Os facultativos reclaman que se cubran as vacantes para poder prestar unha asistencia de calidade con cupos diarios asumibles polos profesionais. Boiro contrata 5 auxiliares para reforzar o cadro de persoal da Policía Local durante os meses de verán. Estas 5 persoas estarán contratadas a xornada completa durante os vindeiros 4 meses, co obxectivo de reforzar o servizo durante os meses de maior actividade lúdica no municipio, nos que ademais aumenta tamén de xeito importante a poboación coa chegada de turistas. A contratación levouse a cabo mediante o convenio que o Concello ten suscrito coa Axencia Galega de Seguridade Pública pro desenvolvemento de todos os procesos selectivos de prazas de policía local. A Deputación de Pontevedra aprobou hoxe mobilizar 2,4 millóns de euros do Plan Máis Provincia para 9 concellos, entre eles Catoira, Valga e Vilanova. Vilanova recibirá máis de 240.000 euros para a compra duns terreos na contorna do campo do fútbol do Terrón e tamén para o reforzo do firme de viais municipais. A Deputación destinará case 63.000 euros para o acondicionamento do Centro Social de Abalo en Catoira e destinará outra partida de 145.000 euros para a renovación dos servizos na N550 en Valga. Dos 48,2 millóns dos que está dotados o Plan Máis Provincia, pois xa mobilizamos, aprobamos 35 millóns de euros. 35 millóns de euros que son para transformar a vida dos veciños e das veciñas dos concellos de menos de 55.000 habitantes.
En Poio, o goberno local fai balance do seu primeiro ano á fronte do concello. O alcalde amósase satisfeito co feito ata agora, convertendo, dixo, compromisos en realidades. Destacou algúns logros como a compra da gardería de Campelo, o impulso do polígono de Fraga Moreira e avances en turismo, deporte ou servizos sociais. Ángel Molde salientou tamén a unidade do equipo de goberno para cumprir co seu programa. Nos entendemos que Poio que está cambiando, que estamos traballando moi duro para dar respostas ás necesidades máis inmediatas e, sobre todo, poñendo os cimentos para proxectos importantes de cara aos próximos anos. Eu creo que hai unha gran diferencia, é dicir, se está actuando como un único goberno, un único proxecto, un único presuposto, que é algo fundamental, e, sobre todo, que está centrado exclusivamente en atender o que é a dar resposta ás necesidades da nosa veciñanza e, sobre todo, ás súas prioridades. E marchamos agora a Rianxo. Ali o Concello segue a dar pasos de cara á promoción da súa Praza de Abastos. Acaban de sacar un novo prazo de licitación para a concesión dun dos 7 postos aínda vacantes no mercado municipal. Segundo explica o alcalde Julián Bustelo, o obxectivo non é outro que a de dinamizar este espazo comercial, para eles vital pro desenvolvemento futuro da vila. Nós sabemos perfectamente que o mercado municipal ten unha serie de eivas que a ninguén se lle escapan, empezando pola súa propia localización, que para moita xente, para moitos veciños, incluso para moitos empresarios ou comerciantes que poderan estar interesados en dispoñer dun espacio, pois é un hándicap a ter en conta. Pero, bueno, con todo, nós entendemos que o mercado que temos, a instalación que temos e as condicións que ten, merecen un esforzo antes de pensar en outro tipo de saídas. Entón, bueno, vamos deixarnos a pel tamén en intentar que o mercado estea o máis ocupado posible, que teña toda a vida que poida ter e que teña ese dinamismo que todos lle botamos en falta, non? Ante esta situación, o Concello decidiu abrir un novo prazo de licitación da concesión dun dos 7 postos aínda baleiros. Segundo o alcalde, o procedemento é sinxelo e as condicións que se ofertan son moi ventaxosas. Xa fai uns meses que sacamos unha primeira licitación dos postos vacantes, dos sete postos que hai vacantes. O certo que houve moito interés, pero tamén moita incertidumbre a respecto do procedemento. Un procedemento non é extremadamente complexo, pero, bueno, sí que ten unha serie de compromisos a medio e longo prazo por parte de quen adquire os postos, unha serie de obrigas, de pagamento e demais que, bueno, non son exactamente as de un alquiler convencional, non? Entón, para unha persoa que non está afeita, pois sempre pode xerar certas dificultades e certas incertidumbres tamén, non? Con todo, as condicións que se ofertan son francamente beneficiosas para calquera persoa que quere montar un negocio en comparación co que vemos no mercado, non? Por aí adiante. As persoas interesadas aínda poden presentar as súas solicitudes no propio Concello. O prazo para facelo rematará o vindeiro martes 18 de xuño. Pola contra, na Pobra, o PP denuncia o mal estado en que se atopa o edificio da Praza de Abastos ante a falta de mantemento. Piden que se acometa a limpeza exterior, así como reformas interiores para mellorar as condicións de traballo dos praceiros. Os populares pobrenses denuncian que nos últimos 8 anos non se ten acometido ningún investimento na Praza de Abastos para garantir un correcto mantemento do edificio, que no seu día foi referente para outras vilas. Un edificio singular que incluso en su momento fue un referente en cuanto al nivel de planificación, el uso que se le dio, e incluso fue copiado por otras corporaciones locales en otros municipios de nuestra comarca y fuera de nuestra comarca. Nos referimos al mercado municipal, que solo hay que ver el estado de suciedad y abandono que se ve, que es a simple vista, y que realmente algo que la anterior corporación durante 8 años no quiso ver o no quiso actuar, y ahora vemos que la nueva corporación, que tanto dicen que se preocupan por los vecinos y por todas las instalaciones municipales, después de un año en el gobierno, pues tampoco no han querido ver. A falla de conservación non se limita a este inmoble. O PP tamén sinala o mal estado do casco urbano cunha limpeza deficiente nas rúas coa consecuente mala imaxe para o turismo. Se puede ver incluso todo lo que es el centro urbano de nuestro municipio, que todas las calles empedradas están todas llenas de verdín, de suciedad,
y dejadez por parte de este gobierno que no valora aquello que es uno de los pilares más importantes de nuestro día a día, que es que estamos en verano, estamos a día 15 de junio y realmente dar esta imagen a la gente y las personas y los turistas que vienen a visitarnos no es lo más adecuado para presumir de un pueblo bonito. Piden, polo tanto, que se acometan os labores de mantemento para manter toda a vila en boas condicións. A comunidade educativa do Colexio As Covas en Meaño está farta do lamentable estado no que se atopan os baños. Piden de novo a Educación que tome medidas e reforme os aseos canto antes, unha petición que veñen arrastrando dende hai anos. As condicións dos baños son tan malas que as familias aseguran que hai nenos e nenas que agardan a chegar á casa para facer as súas necesidades. Non descartan seguir facendo presión para que se atenda a súa petición, recorrendo a todas as vías precisas. Portas rotas, o falso teito podre, tapas de sanitarios incompletas, cañerías parcheadas unha e outra vez e radiadores enfarruxados. Este é o estado no que se atopan os baños do Colexio As Covas de Meaño. Son os propios usuarios, a rapazada que estuda ali, a que nos conta como se atopan as instalacións. O principal problema dos baños é que están moi rotos, están sucios, non cheiran ben, hai baños que non teñen nin a primeira etapa nin a segunda, son moi pequenos. Cando vas ao baño non te sentes a gusto neles, tiña unha goteira grande e arreglouse. As luces non van e non están ben. Pedimos que por favor os arreglen e a ver que se pode facer. Eles son membros neste colexio do Consello Escolar da Infancia. Comparten co resto da comunidade educativa o seu malestar por unhas instalacións que se atopan nun estado lamentable. A petición non é nova, xa que hai anos que dende o centro veñen solicitándolle a Educación que tome medidas. O ano pasado si nos dixeron que os baños si se iba a empezar. Tamén nos decían que empezaríamos por unha parte, cales queredes. Nos creemos que son os baños íntegros dos dous edificios de infantil primaria que se teñen que reconstruir. Xa, é dicir, é unha cousa que hai que abordar xa a todos os niveles e deixalo zanxado porque creemos que é de vital necesidade. Segundo apuntan, a Xunta argumenta que neste centro xa se teñen feito outros grandes investimentos como a renovación da cuberta o verán pasado, unha obra matizan dende a dirección que xa se viña arrastrando dende o ano 2019. Con todo, creen que unha cousa non quita a outra. É certo que o verán pasado as obras foron inmensas de cuberta, o cual agradecemos pois moito porque era necesario. Se nos dixo que bueno, que o ano pasado xa nos cubrirá a cuberta e que non xa estábamos cuberta unha parte e que non se podía facer máis. A preocupación polo estado dos baños tamén se estende entre os pais e as nais. Din que se trata dunha cuestión de salubridade. Estamos diante dunha situación moi grave, trátase da salubridade dos baños, dunha cuestión estructural, non é unha cuestión de limpeza, non é unha cuestión sanitaria, senón estructural, é dicir, son os baños primixenios do centro, baños que xa utilizaron pais e nais de nenos que están agora mesmo sendo alumnos do centro e alumnas. Exixen un compromiso por parte da Educación e non descartan ir máis alá á hora de facer presión. As medidas poden ser tanto en vía administrativa, tamén social, pois facer distinto tipo de reclamacións e incluso valorar no seu momento a vía judicial, é dicir, hai que tocar todos os paus se vemos que a Consellería realmente non cumple coa súa responsabilidade. Dende o centro tamén estudan pedir un certificado de sanidade que avalíe o estado dos baños. Pola súa banda, dende o Concello de Meaño trasladaron tamén a Educación unha petición propia sobre este tema. Se están buscando coche, teñen que ir esta fin de semana a Ribeira porque hoxe arrancou ali a feira do automóvil híbrido e eléctrico que vai estar disponible ata este vindeiro domingo. Contamos máis detalles despois da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. A Mancomunidade do Salnés organizou esta mañá o seu cuarto encontro empresarial no marco do seu programa integrado de emprego. No encontro participou o empresariado da comarca coa presenza de diferentes sectores. Unha cita que sirve para que o organismo comarcal e a empresa privada camiñen da man a prol do fomento da empregabilidade con persoal cualificado. Segundo indicaron nesta xuntanza, a Mancomunidade, a través do seu programa integrado de emprego, fai unha escoita activa do tecido empresarial dos 9 concellos da comarca.
comarca. Un proceso, explican, no que tamén se presta especial atención aos avances tecnolóxicos, adaptando a oferta formativa do organismo comarcal ás novas necesidades e cubrindo as carencias que se detectan no panorama laboral. Neste sentido, avanzaron que a ciberseguridade será un aspecto innovador a ter en conta na vindeira edición do programa. Estes encontros empresariais sirven precisamente para que cohesionemos máis esa relación, porque de alguna maneira todas estas persoas que salen de programas de formación pois sirven precisamente para que as empresas ou sirven para que este personal cualificado pois se poida integrar nas empresas e ao mesmo tempo poida responder ás expectativas laborais. Cada un destes plans conta con 100 persoas. Estamos a falar de 2.300 en toda a provincia, conta con 100 persoas aos que se lle vai a dar formación, se lle vai a dar información e se van a dar prácticas tamén para que poidan incorporarse ao mercado laboral. A Deputación da Coruña destina 2,3 millóns de euros a axudas a autónomos da provincia. Son máis de 1.000 os profesionais que se beneficiarán desta liña de subvencións enmarcadas no Plan de Emprego Local. Van destinadas a sufragar parte das cotas á Seguridade Social daqueles traballadores por conta propia cunha antigüidade inferior aos 5 anos de alta e con sede social nun concello de menos de 20.000 habitantes. Entre os municipios con maior número de solicitudes concedidas figuran varios do Barbanza como Boiro, cun total de 39 por valor de máis de 88.000 euros, ou Noia, na que se concederon 37 subvencións que superan os 81.000. Por sectores, destaca o comercio seguido das empresas de construción e reformas. A compostaxe dos residuos orgánicos ten cada vez máis implantación na sociedade. Hoxe achegámonos a un centro de Oleiros para botarlle un ollo a un proxecto que poderíamos exportar a calquera concello da nosa contorna. Ali impulsan nun colexio unha campaña piloto a prol da compostaxe inclusiva, na que persoas con síndrome de Down xestionan os residuos do comedor escolar. Promover a sustentabilidade e o cuidado ao medio ambiente ao tempo que se fomenta a inclusión social das persoas con discapacidade. Esta é a base do proxecto Compostaxe pola Aprendizaxe, unha campaña pilota prol da compostaxe inclusiva que impulsan Permae e Down Coruña no Instituto Isidro Parga Pondal de Santa Cruz, no concello de Oleiros. É unha campaña piloto para intentar demostrar que as persoas con discapacidade poden levar a cabo traballos de medio ambiente. Neste caso, é xestionar unha illa de compostaxe comunitario. A través desta campaña piloto, a Rapazada está a xestionar os residuos orgánicos que se xeran no comedor deste centro, onde xantan a diario 300 estudantes, uns 40 kilos de refugallos ao día que antes acababan no lixo e que agora depositan aquí. Estivemos mirando, primeiro, de onde salen os residuos que saen do comedor, os recollimos, estas persoas con Down os recolleron, os levaron á área de compostaxe e ali fixeron os seus traballos. Unha dinámica que serve tamén para concienciar a rapazada da importancia de xestos como este. Explicámoslle a todos os alumnos e alumnas de sexto de primaria como funciona a compostaxe, como hai que facer e como non hai que facer as cousas. Esta campaña é posible tamén grazas a empresas que aportan moito ao proxecto, entre elas atopamos a Baigar de Vilagarcía, que cede todo o material preciso. Colaboramos con la aportación de materiales necesarios para llevar a cabo el compostaje, como son los composteiros domésticos y comunitarios, aireadores, termómetros, así como los contenedores marrones que se emplean y que se ubican en las vías públicas, ¿no? Y es una manera de colaborar sin ningún tipo de ánimo de lucro y bueno, de concienciar a los más pequeños de lo que es la economía circular y el reciclaje en general. Os restos orgánicos que sairán deste centro de compostaxe serán empregados pola rapazada pro coidado do horto que teñen no colexio, un xeito pois de pechar o ciclo deste modelo circular no que agora se lle dá valor o que antes non o tiña. 14 marcas de automoción presentarán as súas novidades na quinta feira do automóbil híbrido e eléctrico de Ribeira. O salón abría as súas portas esta mañá coa presenza de numerosas autoridades que destacaron a importancia desta feira única en toda a comarca. Dende hoxe ata o domingo, aqueles que se pasen pola Praza de España de Ribeira poden coñecer as últimas novidades no sector da automoción. Esta mañá abría as súas portas a Feira do Automóvil Híbrido e Eléctrico que organiza a Asociación de Empresarios, con importantes novidades para premiar aos visitantes. A asociación este ano esforzámonos un pouquiño máis para poñer a disposición de todos os participantes que veñan e acudan á feria e compren no comercio local ou disfruten da hostelería e restauración
poder acceder a un sorteo de un premio de 600 euros a gastar nos concesionarios aquí participantes. Ademais desos que nos visiten, tamén podrán disfrutar de un fin de semana dun coche eléctrico e híbrido para que sepan como son estes coches e como funcionamento de carga e como se conducen. A feira ribeirense consolidouse nesta quinta edición como unha das máis importantes no sector, con 14 firmas participantes. Dende o Concello destacaron o pulo dinamizador que supón para a economía local acoller un evento destas características. Un evento que non ten outro parecido en toda a contorna e que, por tanto, está xerando un impacto económico e un dinamismo social tamén na nosa vila. Por suposto, agradecerlle tamén as empresas que aquí hoxe instalan os seus vehículos para darlle a coñecer as últimas novidades en relación co vehículo á veciñanza de Ribeira e tamén a todas as persoas da nosa contorna que nos van visitar ao longo de toda a fin de semana. Ademais do Concello, o evento conta coa colaboración da Deputación da Coruña e da Xunta de Galicia, que reafirman así a súa aposta pola transición ecolóxica nun dos sectores con máis peso na economía galega. Apostar pola mobilidade eficiente, pola mobilidade sustentable. En ese sentido, nós sempre defendemos tamén unha transición gradual e xusta. Eu creo que estamos nun momento de transición enerxética, un momento de apostar pola electrificación da economía, pero para chegar a ese punto final hai un camiño intermedio que é moi importante, que non deixa ninguén atrás. Unha das vías para conseguir esa transición gradual está, dende logo, a través do vehículo híbrido, onde hoxe aquí pois temos un importante número de exemplos, e ao final pois a Xunta de Galicia sempre vai defender este tipo de iniciativas. A feira permanecerá aberta ata o domingo en horario ininterrompido de 11 da mañá a 8 da tarde. E o novo auditorio de Ribeira abrirá este sábado as súas portas cunha programación especial que se prolongará ata mediados de xullo. A partir das 6 da tarde haberá animación de rúa a cargo de Barafunda e ás 7 terá lugar o acto inaugural coa actuación da Orquestra de Cámara Galega. A entrada será de balde ata completar a capacidade e accederase por orde de fila. O domingo o público infantil será o principal destinatario da programación co musical O Mundo Máxico de Pinocho de Educateatro. Dará comezo ás 7 e poderá retirarse a invitación unha hora antes, aínda que, sen dúbida, unha das actuacións máis agardadas terá lugar o martes 18. A Orquestra Sinfónica de Galicia ofrecerá un concerto ás 8 da tarde. Tamén se abrirá a taquilla unha hora antes para retirar as invitacións cun máximo de 2 por persoa. O Concello de Boiro presenta a súa programación deportiva de cara aos meses de xullo e agosto enmarcada nos veráns deportivos. As actividades ofertadas van destinadas a todas as idades, dende pequenos a maiores, destacando vela, remo, piragüismo ou vólei praia, entre outras. O vindeiro luns 17 de xuño abrirase o prazo de presentación para poder participar nas actividades dos veráns deportivos, que chegan este ano a súa 31ª edición. A programación é moi semellante á de edicións anteriores, apostando por modalidades deportivas máis propias desta época do ano, para poder desenvolver ao aire libre, en espazos abertos, como é o caso das praias. Todas as actividades dos veráns deportivos arrancarán o vindeiro 1 de xullo, prolongándose ata finais de agosto. Aproveitar a tempada de verán con actividades máis ao aire libre, con actividades aproveitando o que é Boiro, as condicións boas que ten Boiro. En canto ás praias, por exemplo, temos actividades, a nosa, digamos, actividade estrela pode ser o vólei praia, temos actividades de mar, piragüismo, remo, hai actividades hai vela. Nós temos as escolas deportivas desde outubro hasta maio, todo o ano, pero non queremos parar, queremos seguir no verán, porque entendemos que é unha época onde os rapaces pois moitas veces se encontran sin ter que facer, con eses xogos que agora están tan de moda, tecnológicos e tal. Eu creo que o máis sano é que fagan actividade deportiva, non solamente para a súa saúde, para o seu aprendizaxe, facendo deporte que lle gusta, sino tamén para a saúde mental dos nenos e das nenas e de seus pais tamén, non? Para máis información e inscricións, os interesados poden consultar a web municipal www.boiro.gal ou ben dirixirse ao Departamento de Deportes situado na Casa de Cultura da Cachada. E ata o 31 de xuño pode visitarse na Casa da Cultura Raquel Fernández Soler a exposición Barlovento de Saínza Pardal. A mostra fotográfica documenta o proceso do cultivo do mexillón dende un punto de vista conceptual e íntimo, convidando o espectador a apreciar a beleza dunha tradición que perdura ao longo do tempo. Con esta mostra aproveitamos hoxe para poñer o punto final ás novas. Pasen boa fin de semana.